Abelmar. Estás nas túas festas, estás no teu pobo, estás aquí en Torreiros. A ver, como vai todo desde que comezou a festa? Pois vai moi ben, efectivamente estou no meu pobo, na miña terra, do cal me sinto orgulloso de estas festas que fan os nosos veciños e nos invitan incluso a traballar e a desarrollar o noso traballo, o traballo de alumbrado de festas, o traballo que iniciamos hai uns anos e que cada ano máis comisións siguen contando con nós e novas comisións se van adherindo para que mostremos o noso traballo, o traballo que realizamos durante todo o ano. Pero é unha pregunta que teño que facer, Abelardo. Non estás tranquilo co que tes? Sobra o traballo ou non che sobra o traballo? Non é o mismo que estar nas festas, Aí todo o día, colgado dos alambres, colgado dos tendidos eléctricos. Gusta isto? Bueno, ben é certo que temos traballo suficiente, chegamos aquí de casualidade, e non é que nos guste moito, pero é outra forma de, nestes tempos de crisis, pois, fomentar traballo e seguir tendo traballo. Evidentemente, temos traballo do noso, non tiñemos por que dedicarnos en isto. Tamén ben é certo que non somos especialistas no alumbrado de festas, senón que chegamos aquí, pois, un complemento máis á nosa actividade. Pero que estás arranxando rapaces que estean ao mellor na formación profesional, que estudiaran, electrónica, para acompañarte, para expandirte, non só aquí preto de aquí da parroquia de Torneiros, Porriño, Vigo, como estás facendo hasta agora. A próxima semana estás en Valladares. Estás expandindo a nivel Galicia ou vas a expandirte co tempo? Bueno, non é que a nosa premisa sea expandirnos, senón pouco a pouco ir crecendo neste tema. Como te dicen, chegamos por moi pouco e si tratar de ir collendo máis festas e ir chegando a máis sitio. Tampouco non é o noso objetivo chegar e nin irnos moito máis do que vimos facendo, a zona nosa, a zona de aquí, que é onde nos conocen, incluso onde chaman por nós, non vamos nos a visitar comisións, senón as comisións veñen a chamarnos a nós. Quen che dicía a ti, hai moitos anos que ibas a estar aquí, co tendido eléctrico. Que anécdota nos podes contar de cando eras xoven, estaba neste recinto que era de terra, que agora isto cambiou moito e abaixo un parque infantil, bueno, un escándalo que hai aquí montado agora. Está claro que non me imaginaría nunca que chegaría a San Roque nesta posición, pois sendo un empresario, traballando, levando. Está clarísimo, chegaba ca bicicleta, unha bicicleta BH, pouco menos que sin rodas, sin neumático. O sea que, contaría mil e unha anécdota, ahora non se me ocurre ninguna, pero contaría mil e unha anécdota, está claro que sí. Bueno, pois veña, vamos a deixar para que disfrutes das festas e que o traballo que sea da bondo non só hoxe, de aquí para diante, veña. Moitas gracias.